Manter o vínculo da vila natal e apoiar a labor de aqueles deportistas de Vilagarcía que participen en competicións fora de Galicia e intención que busca Rabella coa promoción destas promesas locais. Se van a firmar, ou se firmaron xa unha serie de convenios de patrocinio a aqueles deportistas ou aqueles clubs que, no caso de Jéssica está clarísimo, que entendemos que levan o nome de Vilagarcía de Arousa por todo o mundo. Os nosos mellores embaixadores, como dixemos en moitas ocasións, somos deportistas, sobre todo deportistas tan xóvenes como Jéssica, e que o están facendo tan ben, así que dunha maneira modesta, dentro das nosas posibilidades como Concello, queríamos darlle esa pequena axuda. No Concello estivo esta mañá a deportista Jéssica Bouzas, acompañada da súa familia e que foi recibida polo alcalde e o edil de Deportes. Bouzas participa en diferentes competicións internacionais nas que está logrando grandes éxitos no tenis feminino. Esta Vilagarcía admitiu que os patrocinios deste tipo permiten que moitos deportistas poidan seguir competindo nas diferentes categorías. Siempre me voy a sentir de aquí porque es mi casa y siempre orgullosa de representar a Vilagarcía. Y la verdad que, bueno, que en estos tiempos pues las ayudas son muy importantes y gracias a estos pequeños detalles que son muy grandes pues podemos seguir los tenistas, los deportistas de élite adelante. Promover as carreiras profesionais de estas promesas do deporte é unha das finalidades que se buscan dende o Concello de Vilagarcía.